Saúdos, benvidos. Levamos xa uns días falándolles desa terceira gala solidaria que o día 29 celebran por el Estea. Con nós temos a Marta Bravo, directora do Estudio Repenica, que está detrás da organización un pouco da gala e unha das agrupacións que van a actuar dentro da gala, non? Sí, bueno, digamos que o Estudio Repenica é o espectáculo central. É alumnado que vai participar, pero dunha maneira máis profesional, acompañados dunha banda de músicas e músicos profesionais, e tamén colaboran outras agrupacións as que invitamos cada ano tamén para crear un pouco en conxunto. Como se organiza, como se programa ou se estructura unha gala destas características? Pois eu creo que cada ano o imos facendo dunha forma diferente, aprendendo da anterior. Pero, bueno, o que depende da miña parte, pois comezo por pensar primeiro o repertorio, que é o que creo que é o que pode chamar máis a atención, o que pode facer que a xente se enganche máis ou menos o espectáculo. E a partir de aí, logo, cando comezo o curso, empezo a ver que persoas poden encaixar e demais. Empezamos tamén a ver os músicos profesionais que van a estar dispoñibles, e é un pouco a parte musical, de ir pensando que encaixa ese ano, que tipo de repertorio se vai facer, como enfocalo un pouco. A gala comezou celebrándose no Teatro Principal, probou o ano seguinte co auditorio en Chistes, entón este ano hai que mantelo. Este ano, aínda máis co ano pasado. A verdade é que o primeiro ano o Teatro Principal foi maravilloso, pero quedouse pequenísimo. Entón, o ano pasado decidiuse probar co auditorio a ver que pasaba, porque podía ser que quedase a cousa a medias. Pero a verdade é que a acollida foi espectacular, así que esperamos que este ano sexa aínda mellor, a ver se algún día temos que facer 2 pases. O obxectivo da gala é recadar fondos para a asociación, para Por el Estea, pero é certo tamén que logo detrás o que hai é moito esforzo para que haxa unha calidade nas actuacións. Por suposto, o que pensamos é que unha gala solidaria así, sabemos que a xente en Ourense é solidaria, pero tamén debemos esa calidade de que desfruten dun espectáculo que lle resulte original e agradable de ver e de escoitar. Que nos imos a topar este ano, sin desvelar, que seguro que non me vas querer contar aí a precisión, pero, bueno, que me podes ir contando? Non hai nada que non se poida contar, eu creo que xa falamos todo, xa deixamos públicamente todo o que vai haber. A gran novidade deste ano é que temos unha madriña de altura, Uxía, que é a artista galega por excelencia. Estamos agradecidísimas de que quixese vir. Primeiro, xa o primeiro ano nos mandou un vídeo porque non puido asistir, pero xa este ano sí que lle cadraban datas, é un orgullo que veña. Tamén vamos ter un artista invitado desde Castellón, que é apadriñado de Fran Perea, Cerezuela, que ven presentar single. Despois, veñen outras agrupacións como Orfeón do Carballiño, Coro en Armonía tamén do Carballiño, estarán con nós a Escola, o Espacio Artístico TICS, Mumas Troup, por suposto, o Estudio Repenica e a Academia Drop, que tamén é unha das nosas academias compañeiras. O Estudio Repenica nacía, decíasme antes de empezar a entrevista, no ano 2018. Como fostes medrando? Pois pouco a pouco. Fomos pouco a pouco, pero creo que o camiño de que a xente vaya collendo confianza. Eu son moi mala cas redes sociales, ca publicidade, con todo eso, a verdade teño que dicilo, pero é o propio alumnado o que... O boca a boca. Sí, o que vai xerando esa rede, e a verdade estou moi contenta da dirección que seguimos, porque creo que é unha escola sólida na que a xente está a gusto, unha xente invita a outra, e ao final o sentimento de familia creo que é xeralizado, todo o mundo, creo que a palabra así, que máis usa, entonces eu creo que ese é o camiño. Porque o que cubrides é un ámbito, está o Conservatorio de Música, un ámbito profesional. Profesional, Vos cubrides outro ámbito que tamén é moi necesario. Que pasa con todas esas persoas as que lles gusta a música e buscan un espazo onde aprender? Sí, exacto, onde veñan a aprender, pois tamén socializar, a veces pasar o rato, sí que é verdade que tamén atendemos a profesionais, pero claro, desde un punto de vista, pois o mellor que o conservatorio a día de hoxe non cubre, a música moderna.
sí que é verdade que tamén podemos facernos cargo de música máis clásica e tal, pero, pois, bueno, hai xente profesional que quere vir por outros tipos de música. E, por outro lado, pois, ter un espacio no que a xente faga unha actividade que lle guste, sen máis, sen pretensións. E que disciplinas ou que ofertades? Pois a especialidade é o canto e a técnica vocal, pero a maiores tamén temos piano, música a movemento e coro, que creo que é a nosa estrela nos últimos anos. É a bandeira porque estades en multitude de eventos, a maioría é sempre de carácter solidario, hai que decir, e ás veces paseas por Ourense e atopaste co coro de Repenica cantando en algunha esquina. Pois no medio da rúa, sí. Non temos vergonza, a verdade. Non, gustanos moitísimo achegarnos a xente, e creo que, bueno, ese sentimento de familia, do que che falaba, ao final do que se trata, pois é de construir a pé de rúa, non? Que a xente vexa como algo cercano, que a música non é algo elitista, non é algo que lle debamos ter medo, temos dereito a fallar tamén. E creo que, bueno, que esa maneira tamén de dinamizar un pouco a cultura na cidade, que creo que tamén é importante. Estes días estamos dando moito a tabarra con que se cumplen 5 anos da irrupción nas nosas vidas que lle deu a volta do revés da pandemia, non? Vos estabades en pleno proceso de desenvolvemento do proxecto. Sí, pillounos aí pois duramente, pero sí que é verdade que a xente respondeu maravillosamente. Tamén tiñan esa necesidade de seguir cun pouco de vida normal, non? De decir, jolín, pois, xa que temos tantas restriccións, non podemos facer isto, tantos horarios, xa que a nós sí que se nos deixaba traballar a partir do mes de xuño e abrir hasta as 9 da noite, a xente necesitaba un sitio no que refuxiarse. A música axudounos a recuperar certa normalidade. Sí, por suposto, o sea, incluso xa dentro do que foi o confinamento, creo que as artes en xeral foron unha necesidade de escape a nivel psicolóxico, e creo que o seguiu sendo durante moito máis tempo, non? Xa cando podíamos estar na rúa, creo que foi unha maneira de non pensar tanto neso e de poder liberarse un pouco. Unha demostración da importancia que ten a cultura e a expresión artística en calquera das súas moitas variedades na vida das persoas, do individuo, do seu desenvolvemento, non? Nunha cidade como Ourense, na que costa tanto traballo atopar oferta cultural, a oferta cultural finalmente sempre chega por parte de iniciativas como as vosas, por exemplo. Pois sí, creo que, ademais, é unha maneira tamén na que todo o mundo teña ese achegamento mellor sen pensar bueno, a cultura é unha cousa inaccesible, a cultura é todo o que nós queiramos que forme parte deso. E tamén é un primeiro paso antes de empezar a consumila de outras maneiras, non? Antes o mellor de que teñas esa costume de comprar unha entrada, de ir a unha obra de teatro, ir a un concerto, unha presentación dun libro, pois o mellor esta é unha maneira de ir entendendo ese mundo e de achegalo desde a xente máis pequeniña e que collan ese hábito de cultura. Esa semente que ides pondo nos máis pequenos axuda a que vayan medrando dun xeito diferente. Pois sí, a verdade é que eu creo que é importante que teñan, bueno, primeiro, por un lado, por ese desenvolvemento pois a nivel cognitivo, psicomotor e demais, pero despois tamén está en que vexan a importancia da cultura para construírte como persoa dentro dunha sociedade. Sen cultura eu creo que pouco se pode facer a nivel xa estructural da sociedade. Falabasme de que en Repenica sodes como unha gran familia, eso notase nas actuacións do coro, por exemplo, non? Pois a verdade é que sí, mira, dentro do propio coro hai un ambiente increíble, é xente que moita non se coñecía entre sí, pero cada vez que vai chegando alguén, van incluindo esa persoa, pero acolléndoa como se estivese ali de toda a vida. Entonces, eu creo que eso que se nota, hai moi bo rollo, moi bo ambiente, notase na maneira na que nós tamén, pois, bueno, temos plantexada esa actividade, o tipo de repertorio, entón a xente ten moi boa colaboración con nós, pois se lle pedimos que canten, que aplaudan, e pásano ben. Eu creo que esa é unha das cousas máis importantes que creo que fai o coro, non temos unha pretensión de chegar a grandes escenarios, pero sí, pois, bueno, pois de ir creando ambiente e de que a xente se vaya acercando unha vez máis pois a música, a cultura.
Un placer, Marta. Moitísimas grazas por estar aquí con nós. Que non nos falte a música. Non, esperemos que nunca. A todos vostedes tamén, como sempre, moitísimas grazas por estar aí un día máis.